Creo que é importante ter medios de comunicación na lingua na que boa parte dos galegos nos expresamos, é dicir, que non existan unha extrañeza que creo que un dos nosos objetivos é superala. Creo que se a batalla do século XX arredor da lingua galega foi sair do mundo doméstico ao espacio público, a batalla do século XXI é conseguir normalizar a nosa presencia nese espacio público. É dicir, en teoría nada non lo impide, pero ahora temos que ser nós mesmos que somos capaces de levar o galego a un vehículo de uso normal en todos os ámbitos da nosa vida. No caso da comunicación, moito máis. E o segundo, porque un medio en galego, queiras que non leva aparellado unha segunda idea, que é un medio centrado en Galicia. Entón, curiosamente, a mí unha das cousas que máis me interesa do Diario Galego é a capacidade que poida ter de abordar os problemas galegos desde unha perspectiva galega. A min gustaría moito que o Diario Galego fose o xornal dunha Galicia contemporánea. É dicir, o xornal de xente que non se resigna, de xente que quere sair adiante, que quere desenvolver proxectos, que pensa conectarse co mundo e que é capaz de presentar a mellor cara, a mellor versión de nós mesmos. Entón, interésame un medio no que poida recoñecer, por un lado, moitos dos valores que caracterizaron pois a Sermos Galiza e digamos, ese tipo de publicacións, é dicir, o interese por un interese compensado entre o rural e o urbano, unha mirada diferente ao rural do que vemos habitualmente nos medios de comunicación. Me interesa moito que eso se siga mantendo, é dicir, que non teñamos esa especie de paranoia entre o rural e o urbano que moitas veces vemos noutros medios de comunicación. Entón, me interesa unha Galicia moito máis equilibrada, moito máis compensada e, sobre todo, que amose todo o que hai moita xente en diferentes partes do país está facendo, que é moito moi bo.